Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Xesús Veiga, de Ramón García Arjibai e de Xavier Navaza, falando da folga xeral de mañá das medidas contra os desafiuzamentos e agora da constitución do Parlamento Galego que será este venres. Nestes días previos á constitución da da Cámara, do que se fala é da composición da mesa do Parlamento. Hai hai cinco postos, eh, polos resultados electorais tres lle corresponden ao Partido Popular e dous ao Partido Socialista, pero hai outras dúas forzas na Cámara, Alternativa Galega de Esquerda e Venega, que piden un reparto plural, non? Entón, hoxe dición socialistas, nos cedemos un posto noso se o PP cede un posto seu o que suporía que perdería a maioría eh, bueno, fronte aos grupos da, da oposición. Bueno, eu pregunto vos, xa sei que non é este o debate que máis lles pode interesar aos cidadáns, evidentemente, senón que se traballe no Parlamento e se fagan cousas ali, pero, bueno, pregunto vos, como crees que debe quedar, en todo caso, a mesa do Parlamento, eh, bueno, eh, fronte a todo o que, se, o que se está a pedir. A ver... Eu fús... creo que é un debate <laughs> bastante cute, eh? Pero bueno, <laughs> sí, bueno, bueno. hai que, que facelo, xa que está arriba da mesa. Pero no, eu, de todas, permíteme que te corrixa un, un a ver, corrixe, corrixe a entrada, unha premisa. Porraxe. Eh, porque dixete algo así como que eh, correspondénlle tres ao Partido Popular e dous ao Partido Socialista. Sí. No, vexamos, de acordo co, co que se establece no regulamento da Cámara e eu coñozo porque estuve en el 12 anos, en este punto non se modificou eh o sistema de elección dos cinco membros da mesa Ten, ten, ten unhas características tais que puder ocurrir que o Partido Popular que ten 41 diputados e a seguinte forza o Partido Socialista ten 18 uh -huh. se si quixera o Partido Popular podía ter os cinco membros da mesa, ah. tal como se lixe podía ter os cinco porque divide, divide o grupo en dous, 20 e 21 sí. e calquera da mitad do grupo é máis que o grupo que ten máis diputados bueno, meno, que non o non vai, non, non vai facer, vale e entón, dito isto, o normal é que para min é que a mesa represente a, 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 a digamos a pluralidade existente na cámara certamente respetando a maioría e a minoría digamos o a importancia da maioría nesse sentido durante estes anos últimos o Partido Popular ten disposto de tres membros na mesa e os outros dous, dende o ano 1993, <coughs> eh, están, eh, teñenlle correspondido o Partido Socialista e o Vénega, cando o Vénega era ou a terceira ou a segunda forza que o foi, eh, no ano 1997 e no 2001, e en ambos casos, tanto o Partido Socialista como o Vénega, eh, renunciaron a posibilidad de ter dous cada un deles, e admitiron que houbera o permitiron que unha representatividade dos tres grupos. Ahora hai catro grupos, isto complícase, obviamente, pero en todo caso, a mí me parecería un retroceso que a mesa só estivera composto por dous grupos dos catro. Eu creo que, como mínimo, debe de haber tres grupos, como mínimo. Sería dese saber que houbera os, os catro? Sí, recoñozo que é moi complicado desde o punto de vista operativo, pero, dende de logo, calquera retroceso, eu creo que sería unha, un paso atrás na representatividade e nese sentido eh, creo que deben operar uh, as forzas políticas e desde logo a responsabilidade ademais do Partido Popular que ten a maioría do Partido Socialista tamén a ten para evitar algo que eu creo que non, non se compadece con algo que ademais eu creo que a estas alturas a ciudadanía o que lle pide a Cámara é efectivamente que seña representativa do que votou a ciudadanía e que logo actúe ben En fin, que traballe ben. Isto sí. é o que lle preocupa. O problema Digo, aquí tratando. está entre entre a formación que liderou Beiras a que xa, xa dixo a que vai a renunciar Esquerda, a coche oficial se está na mesa da cámara e o, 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 o BNG, o bloco nacionalista galego está aí o problema, é de se si entran os dous ou non ou cales dos dous entra porque un son nove escaños, outros son eh, sete, sete. Pero bueno, non sei, eh, ben, está aí o problema, eh. Na lógica que seguiu estes anos, loxica, eh, en principio toca, tocaría a Alternativa Galega de Esquerda ocupar un posto na mesa. No. O BNG o que ten dito é a posibilidad de facer unha rotación, uh -huh. eh, digamos, un tempo en proporción ao número sí. de votos obtido a Alternativa Galega de Esquerda e outro tempo o BNG. Bueno, eh, pode facerse, técnicamente pode facerse se si se quere facer. Pero, se si a Alternativa Galega de Esquerda non acepta eso, o loxico sí é que seña a que ocupe ese posto. O que xa digo, debería ocurrir é que o Partido Socialista eh, non renunciara a un dese dous postos que podría optar a eles, certamente, pola mecánica da, da elección, porque como se elixen, Primeiro un presidente ou presidenta, despois vicepresidente primeiro, vicepresidente segundo, en, segunda votación, en unha outra votación diferente, e unha terceira votación, secretario secretaria, vicesecretario ou vicesecretaria, hai tres votacións. lo tanto, nessas tres votacións, a aritmética pode dar lugar a iso, ou a cinco do Partido Popular, ou a tres do Partido Popular e dous do Partido Socialista. Esto último, xa digo, a mí me parece que sería un paso atrás e que o Partido Socialista, además, cometería un erro tendo presente a situación na que vive, que xustamente é unha situación eh, que debería dar as maiores mostras posíveis de, eh, digamos, de, de talante diferente. Uh -huh. A ver, Ramón, como o ve? Si, sí, eu vexo moi parecido, como ve Suso. Eu creo que o reparto xa ten que ser eh, plural e ten que ser representativo en, el, en canto a, a, a como se conforma a Cámara. Dito esto, creo que aí quen tenga a clave vai a ser o Partido Socialista e deles van a decidir ou non se si os demais grupos van a ter representación ou non. Tamén se falaba desa rotación de dous anos cada un, que bueno, é unha opción que teñen que organizarse eles, pero, bueno, en calquer caso, eu son de opinión que a cidadanía a composición da mesa do Parlamento de Galicia xa importa ben pouco por non decir nada. Non? Claro, eh, hai a novedade desta legislatura, a novedade que retoma A memoria histórica, é dicir, as dúas, creo que as tres primeiras asilaturas había catro grupos, non? Os tres grupos mayoritarios ou algún grupo misto, que, que algunhas veces era un, un galinero e outras veces estaba máis ordenado, pero un, como cuarto grupo o misto, non? E nesta ocasión danse os catro grupos outra vez. Eu non sei se falabas ti do ano 2003, no, no, eu Non, creo non, non, perdón, 1993. 1993. Eh, eu creo que foi no 97, No, no 97, no, 19... xa, no 97 foi a xenerosidade do BNG, si, sí. despois de facer o sorpaso ao PSOE sí. e que cedeu. Sí, en 1993, de toda o cando Si, no, en po... sí, no, no, 1993 o Porque No part... me por aí. No, o Partido Socialista era a segunda forza e o BNG a, a, a terceira, terceira con 13 diputados. Sí. O Partido Socialista poderia ter naquel momento dous membros da mesa, renunciou a un para dar entrada ao BNG. Ben, no 97, no... Sí, 97 o BNG é xa... a segunda forza. Foi ao revés. E po e renunciou a un para que entrara o Partido Socialista. Con, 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 claro, con correspondencia con anterior. Estaba falando xa de... Claro, eh, eh, eh. Pois pues, pues mira, ti, ora con 4 grupos daquela era doado facelo, non? Este tipo de, bueno, de cesión. Pero pues, ahora con 4... O Benres, non sei se antes, pero o Benres saberemos como queda definitivamente a mesa do Parlamento. Temos a sesión constitutiva que preside Beiras por ah, razóns no, de... de... Perdona, que de, de, de toda forma se, de, de, sigo insistindo en que é moi cutre. Decir, eh, vai trasladar, vai proxectar unha imaxe penosa, non? É dicir, coa, que está chovendo sobre, sobre a terra, sobre o país, sobre o planeta, sobre todas as partes, é dicir, que, que, a, que as súas señorías, os nosos queridísimos deputados e deputadas, se metan nese, nese tipo de, de, de liortas, non? Eh, bizantinas, non? Bueno pois veremos se hai liorta ou non hai liorta, se hai acordo ou non hai acordo. En todo caso, benres dicía, eu temos sesión constitutiva do do Parlamento con Beiras presidindo esa sesión por razóns de de idade. Eh, bueno, quería preguntarvos eh, que agardades vos desa sesión e que agardades do novo goberno, un goberno con con cambios ou co as mesmas caras. A ver, Ramón. Pues, Ramón ten eh, algunha pista? Non, non teño ningunha pista, a verdade que non teño ningunha pista a, pista. a única que ten é o presidente Fijo pero eu supoño que ao final eh, vai haber unha continuidade, pode que haxa algún cambio, posiblemente. Pero, pero non se espera moito, en principio non parece en principio que vai haber moito. creo que moitos. o goberno dos últimos 4 anos dou a talla perfectamente e eu creo que se vai apostar pola continuidade. E creo que é bo non? que a continuidade se, se produzca porque... Eh, bueno, non hai que olvidar que moitas veces 4 anos parece que son moitos pero en realidad non chega o tempo moito e hai proxectos que quedan aí ou que están eh, a medio de facer ou perspectivas que se poden cumplir en esos catro anos que quedan. ¿no? Por lo tanto, é oposto, eh, porque hai xa unha continuidade con algún matiz, pero basicamente continuidade. E se fixeron dentro do gabinete de se fixeron varias eh, renovacións. decir, sí, que... sobre todo a raíz de que ganara sí. o Partido Popular a nivel nacional, que houve algún cambio. Pero, bueno, é eh, continuidade, basicamente. ¿no? os equipos siguen sendo máis ou menos os mesmos. Eu gramo con iso de que foi, que... digo, suso con iso de que foi eficaz, creo que non estaba de corta, non? No, no, eu vou facer, non vou facer de pitoniso porque teño ainda menos eh materia prima da que ten Ramón, queñaste no, cambio. Eu <laughs> non teño ni siquiera eh, non teléfono vermello, sino ni siquiera teléfono azul co con Montepío. Pero na miña opinión, eh se si, eu creo que debería de facer cambios, eh, debería facer cambios. Ten unha boa ocasión, eh, legislatura nova, situación económica complicada, e eu creo que, por exemplo, na área económica, este goberno necesita reforzos. E digo máis, paradóxicamente, na miña opinión, o Partido Popular ten no Parlamento como diputados algunha persoa eh, que me parece de máis eh, valía e de máis capacidade que algúns conselleiro que está no goberno. Entendo que falas de Pedro Puy, por ejemplo, como me equivoco. Sí, por exemplo, por non teño ningún reparo eh, en decirlo, además o coñezo pola súa condición de profesor universitario, e eu creo que é un luxo que, que un partido non se pode permitir. Eh, en estes tempos que corren, e sobre todo, xa digo, nunha área como área económica, pois ter eh, xente no dique seco, bueno, non desprecio con isto a vida parlamentaria, non a desprecio e máis, creo que debía de ter máis prestixio e máis atención da que ten, pero creo que, eh, bueno, creo que necesita un reforzo eh, o, o goberno dende ese punto de vista, e a ocasión a pintan calva, como diría o outro, pero, en fin, claro, eh, eh, Eu eu creo que para mí un problema que tivo este goberno, que obviamente a maioría da cidadanía non o compartiu este este xudio meu porque así foi como foi a votación, pero un problema que tivo este goberno durante estes anos foi que o nivel medio en canto a capacidade de xestión e de dinamismo eh foi baixo. E destacou moito a figura do presidente é, ser, é lógico que destaque sempre sobre a figura de conselleiros e conselleiras, pero a mí me parece que neste caso hai unha distancia excesiva. Excesiva. Non entón, creo que hai que un partido que ten 41 diputados e o 45% dos votos ten que ter ou na Cámara ou fora da Cámara un número de persoas eh, sinceramente e, e respetando a todo o mundo de maior nivel do que ten na primeira línea gubernamental. E un, e un vicepresidente podría ter pode ser. É que máis que máis que un vicepresidente ou non o, o, esencial é que que se supere a tentación da rutina, é dicir, con unha con unha maioría tan tan ampla no, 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 parlamento, na cámara, no legislativo, corre a tentación de que se faga unha labor de mera correa de transmisión do goberno, eh, no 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 é dicir que E a rutina nos tempos que corren é peligrosísima. É decir, o que decía Suso Vega hai un momento, isto necesita, isto necesita eh, catalizadores, dinamizadores, necesita imaginación, necesita moita fortaleza e capacidade de proyección sobre a sociedade para expresar con, con valentía as, cada movimento do goberno. ¿no? A sociedade exige que os gobernos sexan cada vez máis que teñan máis valor, eh? Niso está feijó, pensará Ramón. Ni supoño feijó, que, que pensará. Eh, eh, vamos, hai unha cosa que me sorprende das eh, afirmacións que, que fai Suso, por exemplo, no tema das capacidades. Hombre, creo que o goberno en Galicia demostrou o que demostrou e eh, en cuestión económica, por exemplo, é unha das facetas fuertes deste de goberno. E unha das bases eh, por as que se ganaron as eleccións é porque o goberno de Feijó supo, e Feijó como presidente, supo transmitir a ciudadanía Cale a realidade do noso país, cales serán eh, a situación na que nos atopamos, que era o que queríamos facer, que se fixo, non todo o que se quería facer, porque evidentemente nunca se pode facer todo o que se quere, pero si en comparativa, se si eh, eh, comparando a situación económica de Galicia con os, os restos outras comunidades, vemos que estamos nunha situación privilexada e que a maior parte das eh, autonomías, xa por non falar de Cataluña, pero a maior parte das que que falar, autonomías están nunha estación moitísima máis crítica na que está eh, Galicia. E iso a ciudadanía o supo valorar, por iso se ganaron as eleccións como se ganaron. E o supo valorar porque a máis é a realidade. Aquí non se engañou a nadie, aquí se dixo cal era a realidad, se tomaron medidas que non eran nada populistas, Senón todo o contrario, pero ainda así se tomaron. E ao final, o que se está facendo e, e o que fixo o fijo, e o seu equipo foi sentar as bases, eu creo que tiña un magnífico equipo e por bueno, eso aposto por a... Por por a... La... Pero eh, a cidadanía, a xente, a xente necesita eh, ver elementos né, na, na dirección do país que, que insuflen que un pouco de optimismo. compara, sí. no? e comparan, sí. cando ve a acción do goberno de Fijó, eh, co sí. resto das accións sí, sí, de todos no, os Balear, o sea, compara. si Exactamente, Cataluña, somos capaces o o totales, de sacar conclusións. Castela, somos capaces... Castela mancha, a mancha tamén. eu non me pero... refería tanto a ese debate, que non o vou abrir agora. Sí. Non, porque non temos no, no, tempo. No no, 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 pero, pero referíame ¿sí? a quen, eh, a quen transmite, e quen defende, e quen argumenta eh, digamos, a liña económica que está levando e unha cousa que o faga fijo o presidente e outra cousa que o faga o conselleiro ou conselleira de facenda ou de economía e eu teño visto millores defensas no Parlamento e na prensa de algún diputado do PP que as defensas que ten feito a conselleira de turno. Isto era bueno. o que me refería. Pues e, si, por certo, no en, que a se pregunta, se en, en que relación á pregunta en relación á pregunta de facía de vicepresidente, eh, eu eso está conectada con un problema. Si eh, o señor Fijo quere dar algún eh, indicio eh, de cara a súa eventual sustitución no futuro. Se si o quere dar, pode nomear vicepresidente e entón o candidato no, sería ¿eh? Alfonso Rueda. Se si non o quere dar, pois pues, obviamente é mellor que non nomee vicepresidente porque a quen, a quen, a quen designe en ese caso caeralle en riba eh precisamente eso, o, o eso era a condición de eso, a, a y, condición de de, de del famoso. Iso era moi propio de Fraga, claro, <laughs> sí. Tomo, no Fraga. Si sí, era propio, sí, pero no Pero ao no final fin. en vez de un montabado, en fin, no no fixo aquello de dous que en realidade sí. era nada, porque sí, se neutralizaba entonces, un auto, aínda pero... que ao final acertou. Sí, eh, sí, a historia sí. eh tivo troucho como consecuencia como consecuencia que o primeiro vicepresidente bueno, había dous e Manuel Barreira era o segundo, o primeiro vicepresidente foi despois o sucesor del mediante un congreso, exactamente. Sí, efectivamente. efectivamente. O que foi un congreso moderno, foi unha casualidade, país. pero no, pues, foi, de... digamos, un azar, porque cando Fraga fixo non creo que estivera pensando naquel momento en, nese... En nese en ne... el... No, Non no creo Eu creo que, que si, sí, eh. No sé. Bueno, eh, bueno, en todo caso, despois houve outro proceso. ¿no? Fin, ¿no? Eh, pasó, habrá que... logo pasou o que pasou. que ler as memorias de uns e doutros sí, para ver se sí, si eso é. Sí. Es Tambén é de sí. Touriño, que es vai presentar a semana que ven. Eh? Bueno, é ese es libro sobre o partido, non apasionante, dí iso, <laughs> no, En todo caso, si sí que ten interés. Habrá ¿no? que okay. lelo, que, sí, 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 sí. que lelo. E convídalo tamén aquí a a Correo Televisión. Bueno, temos que falar de Cataluña, algo xa apuntaba xa, eh, hai, un, hai un momento, de Cataluña falaba hoxe, da campaña electoral catalá falaba hoxe Núñez e Ijo, e dicía que está a Artur Mas, con a súa proposta soberanista, que está sobreactuado. Eu eh? non sei se compartides ou non esa reflexión. En todo caso, como vedes eh, o que se está a dicir en campaña Xavier Rí? <laughs> a ver, o que queira, que empece, que temos pouco tempo. Artur Mas non ten, eh, non ten o o guión, o estilo, a maneira de facer as cousas de Jorge Puyol. Jorge Pujol sempre amagaba con, con unha expresión violenta do soberanismo catalán e eh, que sempre, casi sempre viña das mocidades do catalanismo, non? Das, com, das mocidades de convergencia democrática de Cataluña, en donde estaba Artur Mas, É mm. onde estaba o seu fillo, que era máis novo, pero Artur Mas era... Artur Mas vencellouse ao, ao grupo familiar, digo familiar en sentido literal, de Jordi Pujol en Barcelona, non? Todos estes son cachorros da burguesía barcelonesa. Eh, pero Puyol tiña o acerto de trasladar a, a xoventudes as mocidades do catalanismo eh, o labor de, de alporizar o ambiente con, con propostas soberanistas non? e eh, depois se le encargábase como home de estado de lanzar a mensaxe tranquila de, de recuperar outra vez a conexión con, con Madrid con España, etc. Non? Ese... Artur Mas creo que se embarcou máis do que el pensaba en principio e eh, non sei se si xa o terceiro día de campaña, que foi onte, no? estamos no cuarto, xa empeza a matizar, mesmo xa falou de España, no? como é nuestro país. Sí, eh, con un ato con empresarios. No? Empeza, empeza, así, porque porque seguro que lle están caendo chuzos de punta desde toda a estrutura empresarial eh, de Cataluña. Eh? A ver os demais, que... con brevidade, por favor. Artur Mas, um, malos tempos, no? el, o teño clarísimo, el apostou por algo para ocultar a deficiencia económica e a situación gravísima eh, a que está a pasar a Cataluña e entón eh, Artur o que fixo que, bueno, para mí hai unha diferencia moi grande entre Puyol e el, que é unha diferencia intelectual, basicamente, non? Eh, Jordi Puyol nunca iba de frente a peito descoberto como vai Artur Mas e sabía medir os tempos moito mellor que, que Artur Mas. Artur Mas ahora mesmo eh, ese periplo europeo dou pena eh, por aí, non lle fan caso, lle están poniendo en las rodas, él sabe perfectamente que, que se pasó y sabe perfectamente que esa eh, opción soberana que pretende para Cataluña es inviable económicamente, es inviable desde el punto de vista de la Unión Europea, es inviable desde todos los puntos de vista. Al final es y entón, la pele es la exacto, pela. Es y entonces un sitio como Cataluña mueve. además, <laughs> donde se mira moito é este sí, tema. Sí, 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 no. Como no resto de España, pero que moitas son tópicos, non? Pero ali especialmente onde o tecido productivo está sofrindo unha crisis eh, sin precedentes en todo o Estado e onde ademais, eh, bueno, eh, apoyarse en unha campaña eh, incluso desafiar o Estado que o que está facendo as institucións e incluso denigrando as institucións dicindo que a Constitución eh, non o vai parar, nin os suíces, etc., etc creo que a definición máis propicia é que mide en malos tempos e que probablemente o pague nas urnas e eu desde logo os espero A ver, eh, Eu este asunto eh, que creo que é complexo non me, non me convence velo ou analizalo en termos da, eh, digamos, dunha loita electoral entre dirigentes de tal ou cal partido e mesmo sobre a figura de Artur Mas eu creo que hai que miralo máis sobre os movimentos de fondo que está vendo na sociedade catalana dun tempo a esta parte. Eu dito con outras palabras, Artur Mas é un político pragmático, sempre o foi, sempre foi, non é un político radical nacionalista, non, é pragmático e non é parvo. E se está actuando así, e se está defendendo o que defende, ou sobre actuando así, é sí. porque ele cree, e non o cree por ciencia infusa, sino porque o detecta, os indicadores eh, demoscópicos e os e as e os e as analistas da Sociedade Catalana que está vendo un in, un medre do sentimento independentista en sectores, sobre todo xóvenes da Sociedade Catalana nos últimos tempos, que é debido entre outras cousas ao a, a, a grave a grave desafección que provocou o a grave eh ruptura que provocou o fracaso da reforma do estatuto de hai pouco tempo. Cocard Yo creo que Artur Más o que quiere la realidad, efectivamente, eh? encabezar la manifestación, por si acaba esa manifestación, porque si no se pone él, puede pensar que va a haber otros que van a rentabilizar electoralmente esa manifestación. De todas maneras, un poco días para saber. si a súa aposta electoralmente matizar, é un fracaso ou no. non. como vai sabe, ir, ir. porque eu, ir eu creo que pode ser que a aposta salga relativamente sí, ben. Sí. está matizando claramente. Eh, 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 as declaracións que está facendo nos círculos empresariales e noutros eh, distintos está matizando as declaracións, pero claramente. Outro día refiréuse ao meu país como a España. Eh, declaracións que, bueno, fai unhos días antes da campañera eran prácticamente impensables. Eh, eu sei que é unha persona pragmática, en estou de acordo con, Pechamos, contigo. Eh? Pero ese pragmatismo está a provocar ou pode provocar eh, graves consecuencias non só para Cataluña, eh, sino para o resto de España. Non hai que olvidar que a situación económica é a que é e que ahora mesmo mm, o que menos necesita un país como España e o que menos necesita Cataluña é esa inestabilidade eh, a que está pretendendo dotar Artur Mas en cantón a unha cosa tan delicada como pode ser unha hipotética independencia. Sinto cortar o debate, a ver, en 10 segundos, no, se teño que pechar. Xa no, veremos, eu non descarto... Ti augura eu non si un bo resultado, en todo caso. Pode ter un bo resultado, e en base a ese bo resultado, desde logo del e de forzas como Esquerra Republicana ou Iniciativa per Cataluña, que haya unha maioría soberanista moi amplia, e que en base a ese resultado, eh, Artur Mas leve adiante unha negociación política co goberno do Estado, que abra unha digamos, un camiño eh, negociado, intermedio, que non señou que el defende agora, pero tampouco sexa, digamos, a posición do ministro de Asuntos Exteriores ou de outros que están sí. facendo uh... no, declaracións que, apocalípticas, sí, sí. digamos. Entón, se sabe que acordarse un poquinho do que pasou con pecha. a Esquerra Republicana, que pecha. tuvo ese ascenso impresionante no seu momento e logo. que logo, pois, pues, tuvo esa eh, baixada que na que lle costa ahora mismo remontar. Evidentemente, e vai ter o apoio maritario, seguro, en Cataluña, se si eu digas esquisas, pero eso non significa, non hai que olvidar que en Cataluña a xente que, que vota Converxencia e Unión no, non vota independentismo. É lo que quer agora mesmo é asemellar unha cousa ca outra para, en eso coincido contigo, para arrimar a súa sardinha ese, ese voto radical independentista, pero en Cataluña non hai que olvidar que hai moita xente que vota a non está para nada a favor do que é independencia. Veremos que pasa, a ver se abier ti. Eu creo Pechas. que, que a, a, despois dos matices que vai introducindo no, no, hacia, hacia as urnas, do día 25, teño a, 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 a sospeita de que mesmo máis co PSC, no? co Partido, Partido Socialista, dos, bueno, o que vai levar un gran pau, outra vez máis, vai ser a Esquerra Republicana de Cataluña. É dicir, máis vai lles arramblar con mogollón aí. Non sei se chegará para ter a maioría absoluta, pero a Esquerra debería estar tremendo, non? Bueno, pues veremos que pasa, tamén falaremos deso aquí queremos, na mesa. No? Deixámolo aquí, oxe. Gracias, a ver, a Ramón... A uso por facer xe de adiviños, fixhestelo sí. moi ben ou xa veremos se o fixestes ben. Bueno, vémonos xa sa veces cando vos queirades, a todos. Vémonos mañá nunha nova tertulia aquí no faradoiro